Mateo e hoxe vou vos falar dunha novela que se titula El monstruo do Palacio de Buckingham. Esta é unha novela de aventuras e misterio. Esta novela está escrita polo autor número 1 en ventas David Williams e publicada pola editorial Montena. Trata sobre un rapaz chamado Alfred que un día decide sair a explorar o palacio. E, de súpeto, ve que o gran chambelán fai un ritual para resucitar a criatura mitolóxica do grifo. Recomendo este libro porque é moi interesante e está cheo de aventuras e misterio. Ata a próxima!